Nesta noite de mércores imos a polo Contrastes Muros. Xa temos aquí no noso plató as candidatas do Partido Popular, do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego para expoñernos as súas ideas e os seus proxectos pros vindeiros 4 anos. De contado, Contrastes Muros en Canal Rías Baixas. Que tal, saudos? Noite de mércores aquí en Canal Rías Baixas que dedicamos ao Concello de Muros. Nas redes sociais vostedes dende a casa poden participar empregando o cancelo Contrastes Muros. Agora, se les parece, saudamos as candidatas que convidamos a este espazo electoral. A candidata do Partido Popular, Inés Monteagudo, moi boa noite. Boas noites. Candidata do Partido Socialista, Caridad González, moi boa noite. Boa noite. E completamos este Contrastes dedicado ao Concello de Muros coa candidata do Bloque Nacionalista Galego, María Lago, moi boa noite. Moi boa noite. Con Alba García marchamos ata o Concello de Muros na procura de máis datos. O Concello de Muros, situado na parte máis setentrional das Rías Baixas, ten unha superficie de case 73 km². O municipio continúa perdendo poboación, situándose nestes momentos nos 8.365 habitantes. No 2019, o Partido Popular mantívose como primeira forza. Os populares mantivéronse cos 4 concelleiros que xa tiñan. Foi grazas ao apoio de 1.507 veciños, uns 200 menos ca no 2015. O PSDG tamén repetiu o número de edis, quedando con 4 e baixando tamén case 200 votos. Neste caso, logrou sumar ao seu favor 1.368 papeletas. A terceira forza do pleno volveu ser Compromiso por Galicia, que con 1.123 votos mantivo os seus 3 concelleiros. Por último, o BNG. Os nacionalistas contaron coa confianza de 672 muradáns, o que se traduciu en 2 concelleiros. A diferenza de 2015, cando a alcaldía fora parar a terceira forza do Concello, no 2019 non houbo sorpresas. A popular Inés Monteagudo fíxose co bastón de mando na localidade, á fronte dun goberno en minoría. Neste 2023, Monteagudo repite como candidata do PP. Tamén continúan á fronte das súas formacións Caridad González polo PSOE e María Lago polo BNG. Ademais, desapareceu da escena política local Compromiso por Galicia. Pola contra, naceu unha nova candidatura, Muros Centrado, encabezada por Manuel Lago. Pois así está o panorama político no Concello de Muros. Agora arrancamos coa rolda inicial de intervención, 60 segundos para cada unha das candidatas aquí presentes. Comezamos pola candidata á reelección, a candidata do Partido Popular. Ten vostede ese minuto aquela cámara. Moi ben, pois boas noites. En primeiro lugar, pois agradecer a Canal Rías Baixas e ao conductor deste faladoiro, Dani García, que está moi elegante, ademais hoxe, a oportunidade pois de participar nesta programación especial de Contrastes, saudar pois a todos os televidentes, sobre todo pois especialmente os nosos veciños e o resto de candidatas presentes. Eu son Inés Monteagudo, alcaldesa nestes últimos 4 anos e candidata do Partido Popular. Si por algo se caracterizou esta legislatura 19-23 que deixamos atrás, pois foi por ser totalmente atípica. Non imos esquecer nunca, creo, ningún de nós a situación que vivimos e que tanto condicionou pois a vida cotián e tamén a actividade pública. Penso que, ademais, aínda estamos nunha fase de adaptación dos cambios que trouxo con ela. E se por algo se caracteriza a candidatura que encabezo é precisamente pois pola capacidade de traballo, de adaptarse ao cambio, pola flexibilidade a hora de innovar nas políticas públicas e polo compromiso cos nosos veciños e o noso Concello. Xa completou eses 60 segundos iniciais. Quenda da candidata do Partido Socialista, a que lee a súa cámara. Bueno, boas noites a todos. Eu son Caridad González Cerviño, a candidata do Partido Socialista en Muros. E, bueno, simplemente quero recordar que nós vimos da oposición, eu fun hasta ahora a voceira da oposición do Partido Socialista, con 4 concelleiros, con o mesmo número de concelleiros que tuvo o Partido Popular en esta legislatura, e, bueno, nós optamos por facer unha oposición de apoio ao grupo de goberno, porque o Concello de Muros ven de un recorrido de salir dun deserto e optamos por apoiar
o Partido Popular no seu goberno. Apoyámolo en todas as súas propostas. O primeiro que fixemos foi negociar o presuposto, que facía moitos anos que non había presuposto, e tamén apoyamos cada unha das obras que se propuxeron desde o Partido Popular. Tamén é certo... Grazas, señora González, xa esgotou o seu tempo. Minuto inicial para a candidata do Bloque Nacionalista Galego, 60 segundos, aquela cámara. Antes de nada, moitas grazas polo convite. Moi boa noite a todas as persoas, en especial aos nosos veciños que tiveron que nos están vendo dende fora porque se viron obrigados a marchar do noso concello nestes últimos anos. Eu son María Lago Lestón e volvome presentar como candidata á alcaldía polo BNG de Muros. Volvome presentar porque vexo a urxencia dun cambio no noso concello. Vimos de 4 anos que se poderían resumir cas verbas de irresponsabilidade e propaganda. Mentres a poboación no noso concello non fai máis que descender, o Partido Popular levou a cabo un total de 0 iniciativas. A realidade é que non hai, máis alá das obras desta precampaña, ningún tipo de iniciativa. 0 iniciativas en promoción de emprego, 0 iniciativas en servicios sociais e 0 iniciativas culturais. E, pola contra, un aumento desorbitado da débeda municipal. Grazas, señora Lago. Bueno, pois agora comezamos xa a falar, a debater entre as 3 candidatas aquí presentes. Nesta parte do programa imos falar de infraestructuras, de urbanismo, de dotacións de servizos públicos e de atención ao rural. Imos arrancar coa candidata do Partido Popular. Voulle pedir, en primeiro lugar, un balance do feito en materia de infraestructuras nestes últimos 4 anos. Bueno, pois nos tiñamos desde o principio da legislatura un compromiso claro en canto a prestación de servicios básicos, saneamento, auga, recollida de lixo, acceso ás TICs, infraestructuras, e nese sentido creo que o noso balance é moi positivo, coas súas eivas, por suposto. Nas infraestructuras fixemos un investimento histórico en saneamento, actuamos nas parroquias de Serres con obras de melloras de infraestructuras hidráulicas en Arriba, en Avesada, en San Ramón, en Valdexería, en Camiño Real, no Parque Empresarial, todas elas na conca dos ríos Valdexería e Queimado, que están moi necesitados dese saneamento. En Abelleira, que é a primeira vez que se fai unha actuación de saneamento na parroquia de Abelleira, fixemos 2 actuacións moi importantes que van permitir acometer o saneamento de toda a parroquia. En Esteiro, que actuamos na zona de Freixeiros e do Porto, que estaban vertendo directamente o río. Tamén me gustaría facer unha mención especial a parroquia máis rural do noso concello, a Torea, onde facía anos que non se facía nada e se fixeron 2 infraestructuras de saneamento importantes con fosas en Amira e San Xián, que eliminaron tamén numerosos verquidos. Ademais, puxemos en marcha un plan de mellora de camiños públicos, actuamos en todas as parroquias, na Pallajeira, en Louro, na Grada Filgueira, en Muros, en Miraflores, en Jallambao, en Serres, en Baño, en Badernado, en Abelleira, en Torea, en Pestabós, en Esteiro, casi en todas as parroquias fixemos algunha intervención. Ben é certo que cando nos chegamos as obras do POS, que son basicamente as obras que se destinan a mellora de infraestructuras e saneamento, estaban sin executar desde o ano 2017, entonces, se fixo un esforzo importante desde o equipo de goberno e tamén desde o personal municipal para poñer o día todas esas contratacións, se traballou arreo para tratar de sacalas todas e o resultado é que agora mesmo estamos executando as obras do último POS xa. Parece que a señora Lago non vive en Muros ou non sabe as cousas que se están facendo na súa parroquia, porque, Imos escoitar se parece tamén a ver que balance fan os grupos da oposición neste caso. Comezamos polo Partido Socialista. Bueno, nós comezamos dicindo que estuvemos apoiando o Partido Popular durante todos estes 4 anos, pero tamén temos que decir que salimos moi desilusionados desta legislatura e aí eu vou a coincidir ca voceira do BNG, porque as iniciativas do PP durante os 4 anos foron 0, non houve iniciativas. Nós fomos volvo a repetir, de apoialos no presuposto, apoialos nos plans de obras que, como ben comentou a alcaldesa, pois, efectivamente, todas esas obras que acaba de comentar en todas as parroquias, é certo que se fixeron, pero son todas obras do POS, o sea, non hai ningunha iniciativa desde o Concello. Esas obras foron todas, cada unha delas, eso é o plan POS Plus da Diputación da Coruña.
todas financiadas íntegramente con diñeiro da Diputación da Coruña. O Concello de Muros puxo 0 euros para esas, están a documentación para velo, 0 euros para eso. Entonces, o único que fixeron foi, con o noso apoio, volvo a decir, executar e adjudicar as obras que unhas propoñían as eles e outras propoñamos as nós. Pero sempre, con o noso cuidado de estar pendientes na Diputación da Coruña de que non se lle pasaran os plazos, porque non é a primeira vez de que se lle pasan os plazos e o que non podíamos consentir nós é que se perdera ningunha obra do POS. Efectivamente se adjudicaron e Muros está cheo de carteles que poñen Diputación da Coruña. Da Xunta non hai ningún, todos poñen Diputación da Coruña. E o único que fixeron, e a disculpa porque o usan e lleven moi ben de disculpa da pandemia, que si é certo que tuvemos 2 anos de pandemia, pero tamén é certo que tuvemos outros 2 anos sin pandemia. E en esos 2 anos, como ben dixo a compañera do BNG, non hubo ninguna soa proposta. E os plenos viñan todos valeiros de contido. Todos os plenos. Menos mal que presentábamos algunha moción e enchemos un pouquiño o pleno. Bueno, pois escoitamos a María Lago. Eu escoito e dá a impresión de que falar de infraestructuras é simplemente falar de botar cemento nos camiños, e hai moito máis alá do Portland. Sen ir máis lonxe, para o saneamento da Velleira, esa obra da que a día de hoxe tanto se gaba, tivemos que plantarnos dende o BNG e chegar a votar en contra do POS en 2 ou 3 ocasións. En todas? Non, en todas non. Porque vostede enseguida nos tacha dos do non, e fomos nós que lle deixaron os cartos no pozo adicional do ano da pandemia. Vostede enseguida nos tacha de non, pero se non fose por nós, non sacaba adiante moitas das propostas que levou ao pleno sen ningún tipo de apoio cando precisaba a maioría absoluta. Queda moi bonito dicir os do non, pero os do non axudaronlle en moitas situacións, por moito que vostede agora o quira negar. Como dicía, as infraestructuras no Concello van moito máis alá de botar cemento nos camiños. É certo que hai un deterioro grande nos nosos camiños e necesitan arranxo, pero falar de infraestructuras é falar tamén de accesibilidade, é falar tamén de algún tipo de viveiro de empresas ou algunha entidade que lle dé axuda ao emprego e a promoción de emprego no noso Concello, e a ir moito máis alá. Como lle dicía, o saneamento, insistimos dende o BNG durante anos para que se comezase co saneamento da parroquia da Velleira, chegando a acusarnos por votar en contra e por dicir que nos parecía irresponsable meter cartos en outro sitio cando tiñamos o saneamento sin facer. Quero lle recordar, cando querían facer tremendas obras de lucir, como cando era do aparcamento do Eleuterio Balaio, que non se podía chegar a executar, inda a día de hoxe non se tería executado, e dixémoslle que non, que nos parecía que era moito máis importante meter eses cartos en outros sitios, e acusousenos de ir en contra do Eleuterio Balaio. Non imos en contra do Eleuterio Balaio, somos responsables e creemos que hai que priorizar onde se gastan os cartos. En ese momento... Pois a súa responsabilidade debe unha de exercer aquí, porque todas as obras do POS que se presentaron, que é certo que en algunhas ocasións se negociaron en varias ou casi todas co Partido Socialista, tamén é certo que, bueno, teñan que tapar as vergonzas da anterior legislatura. Vostedes votaron a todas en contra, incluso no último POS tiveron a osadía de pedirnos unha obra a que votaran en contra o ano anterior, que xa é o colmo dos colmos. Votamos non se entende en contra a vosa actitude cando me estades dicindo que tenemos 0 iniciativas, pero que sí, fixemos un montón de obras do POS. Claro que fixemos un montón de obras do POS. Claro que a Diputación ten que financiar. É unha obriga legal a que ten a Diputación de financiar as infraestructuras nos concellos. Ten o que facer. Ten un plan e a Xunta tamén o fixo. Está mentindo vostede, señora Monteagudo. A Xunta gastou 2 millóns de euros en reformar o Colexio de Ramón de Artaza, en reformar o Instituto, por suposto, fixo, claro, Continúa Partido Popular. Vale. Perdón? Continúa Partido Popular. Vale. Claro que as infraestructuras son moito máis que eso. Recórdolle unha reivindicación histórica da BNG, que era a antena de televisión da Velleira. Eu farteime de escoitar durante 8 anos ou 10 anos que a antena de televisión da Velleira que non funcionaba. Bueno, pois tuvemos que chegar nós para que, con a boa xestión e coa colaboración veciñal, porque en casi todas as obras que fixemos temos que agradecer a colaboración veciñal no saneamento da Velleira tamén,
vale? E tamén aí temos que agradecer a contribución que fixo o Grupo Socialista a través dunha das súas concelleiras que nos facilitou os contactos, pero é verdade que todas esas cousas que vostede levaban anos e anos reclamando, cambiar o poste da luz que estaba na medio da baixada da Playa de Ventín, a televisión da Velleira, todas esas cuestións que non solucionou o Grupo de Goberno do Partido Popular. Que é a súa tarefa como alcaldesa. Claro que sí, claro que nas Vostede tevo que está solucionar. posta para solucionar Como os xa non lle problemas. quedaba nada que reclamar, bueno, pois inventaron máis cousas. Hai un tema que a mí me preocupa moito en relación cas infraestructuras que é o da agua potable. Levamos un ano, O de Espina e Delfín. un ano de sequía. Deixamos que remate 20 segundiños e imos co Partido Socialista. Levamos un ano de sequía, temos unha situación de precaria no que é a contratación de servicio e eu creo que aí sí que é necesario que todos contribuamos porque vai a ser un problema serio que nos vamos a ter que enfrentar a todos como Concello e nós fixemos unha auditoría da rede de auga potable ca idea de poder afrontar as melloras necesarias para poder ter un servicio bo, eficiente e ecolóxico. Tamén é un tema de transición ecolóxica. Bueno, pois falan as candidatas de saneamento, de obras, do apoio di a candidata socialista da Deputación e non da Xunta. Imos con Caridad González. Bueno, nós creo que non temos que tapar ninguna vergonza da legislatura anterior porque nós non gobernamos. Gobernaba outro partido, nós aí non gobernábamos. A mí sorpréndeme muitísimo que veña a falar aquí do problema da agua. Sorpréndeme muitísimo, señora alcaldesa, e usted ten que recordar que desde o Grupo Socialista en todos e cada un dos plenos preguntamos que pasa co tema de Espina e Delfín. Levamos 8 anos sin contrato de aguas. Levamos 8 anos sin que nos pague Espina e Delfín o canon que nos ten que pagar o Concello. Levamos 8 anos sin reclamarlle un céntimo dese canon a Espina e Delfín e ingresando cartos por obras que se lle están adjudicando a Espina e Delfín. Nós, con esa preocupación, levamos toda a legislatura e ahora, a final de legislatura, e aquí anuncia que fixeron unha auditoría, pois non sei onde a teñen e debe ser un secreto, porque non sei se a veu o BNG, pero nós non a vimos, nin nunca nos falou desa auditoría. Nunca nos falou desa auditoría, señora alcaldesa. Pero bueno, non nos extraña, porque toda a documentación que pedimos, si ben nós apoyamos incondicionalmente, nunca se nos entregou ningún folio. E con respecto ás infraestructuras que vostede di, que viñeron vostedes a executalas, moitas delas están se executando e están saliendo vostedes solapando a lei das eleccións donde din que non se poden inaugurar nin facer propaganda. Non estamos inaugurando ninguna aparece nos Facebook dicindo que bonito quedou esta obra, que bonita quedou esta obra. Anunciamos as obras para os veciños sepan cando se cortan as carreteras. Os veciños xa saben que se están facendo as obras. Mira, os veciños xa saben que se están facendo as obras e falta facían as obras porque había algún veciño e algunha parroquia que tristemente non podían chegar á súa casa e o abandono que teñen ahora mismo o resto das parroquias e as aldeas non o hubo nunca na historia do Concello de Muros. Bloque Nacionalista Galego. Voulle dar a razón a portavoz do Partido Socialista. E ten toda a razón do mundo. Durante 4 anos vostede non levou unha soa iniciativa sobre Espina e Delfín e sobre o abastecemento de auga potable. A presidencia ten o Concello de Carnota. Pero que tampouco fixeron ningunha xestión dende o Concello e era a súa obriga. Porque eso non é verdade. Vostedes están na alcaldía e teñen a obriga de preocuparse polas cousas do seu Concello. Non é obriga da oposición, nos preocupámonos, pero é súa de facer as xestións. E nós as fixemos. En 4 anos a primeira noticia que temos é aquí. Esperou a hoxe, foi un contrato público que durante se fixo 4 fai anos uns meses. Fixéronse preguntas e preguntas e non se dixo en ningún momento. Pero que hai que ver a documentación sobre o mismo sistema, a outra mancomunidade que temos no Concello, que é a da Serra do Barbanza, 3/4 do mismo, tampouco nunca se preocuparon. Está pasando a mancomunidade por uns problemas gordos e vostedes o que fan, vostedes e máis os seus compañeiros de partido que tiveron a presidencia en outros momentos, é mirar cara a outro lado. E diso teñen a culpa vostede como compañeiros de partido e vostede como alcaldesa de Muros por non solicitar que Por eso tivemos a situación que tivemos ca recollida de lixo na legislatura anterior que é igualita que a que temos agora. Hombre, por favor,
que veña usted a decirme que está de acordo coa portavoz socialista, entendo perfectamente, porque, bueno, é o que veñen aquí a dar un pouco de xogo, pero non me vai a comparar ustedes cal é a situación da recollida de lixo agora e cal era a situación da recollida de lixo hai uns anos. Eso é o resultado da súa xestión. Cando estaban vostedes, a basura estaba sin recoller por todos os sitios. Supoño que os recordará perfectamente. Nos estivemos 4 anos no goberno local. Recórdolle quenes eran os socios de goberno do Bloque naquel momento. Porque nós non temos complexos por dicir quen había, pero vostedes parece que miran cara a outro lado e esquéncense de que vostedes teñen moita responsabilidade daqueles 4 anos. Un alcalde do BNG. Sí. Un alcalde do BNG que apoyou o Partido Popular. E quen levaba a Facenda? Moi ben, seguimos con infraestructuras, proxectos tamén de cara aos vindeiros 4 anos que temos por diante a partir do 28M. Bueno, eu centrábame un pouco máis no tema do balance, porque entendo que as propostas, bueno, a presentación dos programas electorais ainda non é momento de facelas e trataremos de ir presentando as nosas iniciativas un pouquinho máis adiante, pero sí é verdade que é imprescindible continuar co saneamento. Nos nos posicionamos en contra de calquera vertido de agua sen depurar a ría. O saneamento é importantísimo no noso concello, somos un concello marisqueiro, somos un concello turístico e temos que rematar con a infraestructura de saneamento e revertir dunha vez a situación na que está a praia da Virxe do Camiño. Temos todas as praias, subimos en todos os niveles a calificación de excelente en todas as nosas praias, pero temos ese punto negro e temos que revertir esa situación. Creo que iso é unha responsabilidade de todos, como decía, a auditoría que fixemos na rede de auga potable, que de hai pouco tempo, marca unha serie de acometidas, de hitos que hai que facer e eu creo que tamén é un tema que hai que plantearse en serio porque, bueno, sin agua e sin saneamento, pois a donde imos, non? É verdad que os camiños no Concello de Muros están en moi mal estado, iso é resultado de bastantes anos de abandono, hai que seguir traballando no plan de mellora de camiños, hai que seguir avanzando na extensión da fibra, hai que seguir avanzando no casco histórico que ten un problema ahora mismo de accesibilidade importante e hai que centrarse en traballar en esas cousas. O que non quere decir, o que non podemos facer é facelas todas á vez, vale? Xa lle dixen outro día, señora Lao, que nos milagros non facemos. Hai que ir acometendo as cuestións a medida que se pode e que os medios o permiten. Sodes conscientes, supoño, que estuvemos prácticamente 2 anos sin secretario e sin interventor, levamos con un interventor accidental 2 anos e temos unha secretaria desde o mes de xaneiro. Costa tempo e traballo poñerse o día en todas as cuestións. Señora alcaldesa, as disculpas esas xa non las conocemos todas. Supoño. Que non tiñan secretario, que non tiñan interventor, pero para facer propostas que non fixeron ninguna, siquera en 4 anos, ninguna sola proposta, e as que nos fixemos, deronlle para atrás, nos fixemos un montón delas, é verdad, e denos as gracias porque estuvo gobernando como se tuvera maioría absoluta, co apoio do Partido Socialista. Cando lle conviña. E, claro, cando nos conviña non, cando lle conviña os veciños as veciñas de Muros. Sempre apoyamos todas as iniciativas, tanto de calquer partido sentado nas bancadas do Concello de Muros, que fora beneficioso para o Concello de Muros. Sempre. E con respecto á basura, que sacaron aquí o tema ahora da basura, parece mentira que veña a defender vostede como se está tramitando o lixo no Concello de Muros. Porque Muros, como todos sabemos, é un pobo totalmente turístico. Totalmente turístico. E temos a mala sorte, porque vostedes non superon facelo, nin foron capaces de executalo durante 4 anos que estuvemos pedindo, 4 anos pedindo que se puxeran a funcionar os contedores soterrados, e están sin funcionar. E a xente de Muros, os turistas que veñen a comer, pero vostedes levaron 4 anos, nós acabábamos de colocalos, e vostedes levaron 4 anos sin ser capaces, con promesas, para o mes, e para o mes, e para o mes, pasaron todos os meses, e pasaron 4 anos, e os contenedores siguen cerrados, e a xente ven a comer e marcha de Muros, desgraciadamente, dicindo, cómese moi ben en Muros, pero temos que comer
con nariz encima do lixo que está xusto á altura dos restaurantes onde veñen a visitarnos os veciños. E iso é un tema moi importante. Importantísimo. Resulta curioso que precisamente vostedes, que non foron capaces de poñeros a funcionar, se usted está orgullosa do que fixo co lixo, pois tamén está orgullosa da labor que fixo hasta ahora e non fixo nada. Bueno, pois seguimos falando de máis proxectos de futuro, máis infraestructuras, máis cuestións relacionadas co urbanismo, agora coa candidata do BNG. Parece mentira que veña vostede a defender estes 4 anos, porque, como xa lle dixemos, foron 4 anos de propaganda, que a propaganda é certo que se lle dá moi ben, eso sí que o fixeron de maravilla, pero unha total ineptitude agora. Non, a propaganda non sempre reflexa a realidade. Basta con pasarse por muros, e basta con vivir en muros para velo. Nós creemos que é moi importante finalizar co saneamento en todas as parroquias, especialmente a Velleira, Torea e tal. Creemos que para dotar o Concello das infraestructuras necesarias hai que axilizar o proceso de solicitude e concesión de permisos de obra, e non só aos nosos amigos, e hai que gobernar para todos e non só para os nosos. Creemos que é importante dotar de beirarrúas a todas as parroquias e conectar moitas parroquias que dende sempre tiveron vida entre sí, como son a Velleira e tal. E creemos, sobre todo, que é moi importante facer algo que non se atreveron a facer aínda que lle foi pedir xente ao despacho, que é revisar os erros do Pexón. No seu momento, o Pexón foi algo moi importante e foi un grande avance, pero evidentemente non é perfecto e hai erros que hai que corrixir. É o momento de correxilos porque está supoñendo un grave menosprezo para as propiedades que teñen moitos dos nosos veciños e estálle supoñendo moitos problemas, sobre todo a xente do casco. E cando falan de defender o casco e de promocionar o casco, teñen que comezar por revisar o Pexón, porque moitos dos problemas... O Pexón non se aplica no casco aplica o Plan Especial de Protección do Casco Histórico. Pero tamén atende a certas cousas do Pexón. Hai que saber o que se fala. Pero tamén influe o Pexón, porque hai propiedades no casco que teñen problemas derivados do Pexón. É certo que está o Plan Especial do Casco, pero tamén influe o Pexón. Bueno, pois nesta parte tamén do debate poden falar vostedes se consideran de cuestións relacionadas co mantemento, tamén a atención aos distintos núcleos das distintas parroquias do rural, quenda de Inés Monteagudo. Bueno, eu quería centrarme tamén un poquillo no tema do urbanismo, porque sí que é un tema que para nós foi unha das áreas máis problemáticas, porque había un atasco importantísimo que se viña arrastrando, e tamén polas especiais características do noso concello. Hai un montón de afectacións sectoriais, o casco histórico, de costas, de aguas, de medio ambiente. Contamos efectivamente cun Pexón do ano 2010, pero é verdad que nestes 13 anos transcurridos foron moitos os cambios que afectaron a materia urbanística e tamén os erros que se foron detectando no planeamento. Todo isto, bueno, combinado ca problemática de persoal que houve nese departamento, con baixas moi longas e xubilacións, fixo, creou, a verdade, un problema de atasco serio. Ainda así, douselle un pulo importante, tratamos de buscar distintos métodos de traballo para tratar de desatascar ese departamento. Se conseguiu desatascar o que foi a contratación e a dirección de obra das obras públicas, nas comunicacións previas que se están contestando con bastante agilidade nun prazo aproximado dunha semana, e incluso a concesión de licencias. Nestes últimos 4 meses, creo recordar que foron unhas 12, unha dúcia, máis ou menos, as licencias de nova edificación ou rehabilitación que se fixeron. Somos conscientes, por suposto, de que as consecuencias dese atasco ainda colean, e tamén somos conscientes de que é necesario actualizar ese Pexón, de que é necesario revisar ese Plan Especial do Casco Histórico. A problemática do casco non é única do noso concello, está se vendo en moitos dos sitios. Hai uns problemas serios no que é a determinación das propiedades, en moitos casos, porque son herencias, casas pequenas, con herencias sin dividir desde fai moitos anos, e resulta dificultoso en ocasións. Aí haberá que buscar unha ferramenta de acordo ca normativa de aplicación para que se poda facer algún tipo de plan específico para o mantemento desas vivendas. Nos, con respecto ao do Pexón e o Plan Especial do Casco Histórico, a min agrádame que a voceira do partido do BNG se meteran aí en Fariña, porque si é verdad que hai moitísimos problemas no Concello por culpa do Estado
do Pexón, que aprobaron vostedes, o Partido Popular, foi quen aprobou, cando levaba obras co BNG, foi o Partido Popular. O Partido Popular era o que levaba obras, obras e urbanismo, sí, levaba. Bueno, entonces, parecenos moi ben que meternos aí, porque nós, cando estábamos gobernando, cada mes íbamos á Xunta de Galicia, o Servicio de Urbanismo, a plantexar os problemas que estaba producindo ese plan especial e ese plan xeral aos veciños e veciñas de Muros. Algúns trouxémolos sin solucionar, pero outros moitos sí os solucionamos e viñeron solucionados. Vostedes non compareceron nin un solo día na Comisión de Urbanismo da Xunta de Galicia, nin un solo día. E é verdad que o plan xeral tamén afecta ao casco histórico, afecta e sobre todo nos usos, e hai verdaderas, que vou decir que barbaridades en ese plan, porque non se miraron polo miúdo. O único interés que tuvo o Partido Popular foi firmalo e que fora que a firma do Partido Popular. Pero agora nos encontramos con estes problemas. Xente que non pode arreglar ou vender ou negociar ou facer o que queira ca súa casa porque lle está dedicado a un uso que non é certo ni nunca estuvo. Entonces, nós, no noso programa, si levamos a reforma do Pexón. E tamén levamos... Creo que é un tema no que coincidimos todos. Sí, pero vostedes en 4 anos non lle tocaron. E foi a xente por ali a pedir... Supoño que poderemos facelo nesta próxima legislatura. E nunca lle fixaron. Imos co BNG. É que parece mentira. Este problema había fai 4 anos. É que este problema había fai 4 anos e vostede non moveu un dedo e foi a xente á porta a preguntarlle por isto. Teña un pouquiño de... Home, por favor, vamos a ver. Bueno, outro dos temas que a nos parece moi importante é a conectividade entre as distintas parroquias. A día de hoxe sabemos a dificultade que hai para desplazarse, sobre todo nas parroquias máis rurais e para a xente maior. A nos parece tremendamente indispensable poñer un servicio público de transporte de calidade, porque o que temos, a concesión que temos da Xunta con Movubus non cubre para nada as necesidades que hai e quedan nos núcleos totalmente afastados. Vexase o caso de Torea. Vostede sabe que nós tuvemos un transporte gratuito para os veciños de Torea durante a pandemia? Non o sabe, verdad? Acabou a pandemia. Agora que vayan ahora no coche de San Fernando. Ahora teñen un servicio público que é un taxi que lle ofrece ese servicio. Agora que vayan no coche de San Fernando. Mentras non o tiñan, doulle o concello. Vamos a ver. Continúa, BNG. Pois iso, nós promocionaremos un servizo de transporte público adaptado a todos e promocionando como se debe. Non propaganda. Non é propaganda, chamase información. Haberá que informar de que se dá ese servizo. Non lle parece? Desde logo podo asegurar que tuvo usuarios todos os días. Todos os usuarios dese servicio estaban perfectamente informados. En todos lados sabemos que botaron cemento en Esteiro, pero do transporte de Torea non... Os veciños de Torea estaban perfectamente informados e utilizaron ese servicio todas as veces que necesitaron. Será entón, foi o contar a porta da casa, verdade? E de paso dalle a papeleta tamén, como xa sabemos que fan vostedes normalmente. Ainda non tiñamos as papeletas, que eso foi fai 2 anos, polo menos. Hai 2 anos, polo menos, señora Lago. Deixamos que remate o BNG, que temos que marchar a publicidade. Tamén creemos na importancia da deslocalización dos servicios municipais, precisamente por estes problemas, porque hai moitas persoas que non teñen facilidades para desplazarse e ás veces hai que coller e levar os servicios ás parroquias, deslocalizar os servizos e darlle facilidades á xente. Pois, primeira pausa da noite, de contado, continuamos aquí en Canal Rías Baixas no Contrastes Muros. Noite de Contrastes Muros aquí en Canal Rías Baixas. Nesta segunda parte do programa imos falar de economía, empregos, sectores productivos, apoio aos sectores económicos da localidade e tamén de turismo. Primeiro voulles pedir aquí ás candidatas presentes que fagan unha valoración da xestión económica por parte do actual goberno municipal. Comezamos pola candidata do Partido Socialista. Bueno, nós, como xa dixemos ao comezo da nosa intervención, fomos quen de apoiar os presupostos porque creemos que un concello sin presupostos é imposible que goberne, non pode ser. E de feito, estaban gobernando a golpe de reparos, había que pagar unha factura e a interventora poñía un reparo porque non había presuposto. E o presuposto que había era o que deixou o Partido Socialista no ano 2015. Apoiamos ese presuposto e conseguimos, entre todos, ir pagando a débeda que viña de atrás de fai 4 anos, unha débeda importante que había no Concello. E nós convencidos de que
Ahora mismo a débeda do Concello estaba máis ou menos saneada, e cando nos encontramos xusto a semana pasada de que hai unha débeda de 200.000 euros ao GES de Muros por impago de horas extraordinarias, por impago de trienios e por impago de fixezas, pois sorprendeunos moitísimo, porque aí hai un presuposto, e en ese presuposto había para gasto corrente casi 300.000 euros, que non sabemos onde se meteron esos 300.000 euros. Cal é o problema? O problema é que non foron capaces de desenrolar o presuposto. De feito, actualmente, o presuposto de Muros non é o anterior que fixemos, pero xa non fixeron outro, xa o teñen prorrogado. Co cal, di vostede que non é verdad, e no último pleno presentamos de documentación da Bonda as demandas que presentaron os membros do GES ca reclamacións judiciais, sin resolución, procedimientos ordinarios, claro, pero que non se pode facer, señora alcaldesa, e fixeron vos pedirlle a calquer membro, a calquer traballador do Concello que faga horas extraordinarias, como se lle pideu o GES durante a pandemia, e ahora se lle diga que non son legales e que non se lle van a pagar. Eso é moi gordo. Fala a candidata do Partido Socialista de cuestións relativas a orzamentos, tamén apuntaba aí esa débeda. Escoitamos de contado a candidata a reelección, pero antes que enda do BNG. A realidade é que o noso Concello ten materia prima de sobra para ser punteira comarcal, pero non se está promocionando nin colaborando co tecido empresarial en ningún momento. Dende o BNG creemos que é indispensable facer unha aposta firme polo sector primario, e en función do sector primario enlazalo co resto de sectores productivos. Vou recoller o guante que soltou a portavoz do Partido Socialista e direille que a débeda do Concello no 2019 era de 528.000 euros, que xa eran moitos cartos, e no 2021 xa son 642.000. É certo, non hai 200.000 euros de débeda co GES porque é algo que ten que chegar á súa resolución, pero hai unha demanda por esos cartos. Dúas demandas, hai dúas demandas. Pero son cartos que están aí e que o máis seguro é que o Concello lle toque pagalos, ademais das demandas que xa hai, que sabemos que van a sair favorables aos traballadores, porque xa saíron nas outras 8, o mesmo caso, é que agora mesmo non se están contabilizando. Que propón que nos prevariquemos e aprobemos esas cuestións sin ter ningún apoio legal? Hombre, por favor. Non se trata de prevaricar, pero como lle dixemos no pleno, hai que pagarlle as horas a quen as traballa. Claro que se pagan. A todos nos gusta que nos paguen ao final de mes, traballemos do que traballemos. E por moita vontade que se lle pida ao GES e que ninguén lla nega, tamén queren comer a final de mes. Non están solo por devoción. Cobran perfectamente como o resto dos traballadores o seu salario con bastante puntualidade, incluso antes de que remate. Están facendo máis horas das que lle corresponden e non se lle están pagando, están lle reclamando ofrecéronse en varias veces a negociar con vostede para non ter que chegar a xuicio. Porque intermediou vostede en esas reunións? Hombre, por favor. Non nos deixou entrar, non nos deixou. Vostede en ningún momento foi transparente coa situación dos traballadores locais. Deixamos aí que remate a candidata do BNG. Vostede en ningún momento foi transparente ca situación dos traballadores do Concello, nin do GES, nin de ningún outro. Agora sí que enda do Partido Popular. Bueno, estábamos falando de economía, nos cando chegamos ao Concello, pois tiñamos unha situación económica moi complicada, con, ben dixo a portavoz socialista, con os orzamentos prorrogados pois desde o ano 2015, con moitísimas débedas cos traballadores, con débedas con proveedores, con período medio de pago pois que superaba pois ampliamente os límites legais, con unhas contas rendidas fora de prazo, con seguinte perda de subvencións e axudas que isto supón, con un montón de sentencias judiciais que foron salindo de procedementos anteriores nas que se condenaba ao Concello a pago de cantidades importantes, con bloqueo de contratacións e un longuísimo etcétera. Unha vez, pois pasado o peor da pandemia, no ano 21, negociamos co Grupo Socialista uns orzamentos que foron aprobados co seu voto a favor. Isto permitiu, efectivamente, desbloquear a xestión municipal e sair da situación insostible que se viña arrastrando desde o ano 2015. Non sei en que mundo viven vostedes, pero bueno, o noso Concello por primeira vez en moitísimos anos rinde as contas en tempo e prazo. Reduciu espectacularmente a morosidade. Estaba no último trimestre do ano pasado a 0 e pode presumir dun período medio de pago
a proveedores neste primeiro trimestre de 2023 inferior a 5 días, que non o fai moita xente. Pagamos aos nosos proveedores religiosamente e cobran as súas facturas nun período medio de pago de 5 días. Vostedes saben que se fixeron varios recoñecementos extrajudiciais de crédito para pagar esas cuestións e están o día. Non é verdade que se lle deban sentencias aos GES. Non é verdade. Están todos os procedimentos rematados cos autos judiciais declarando os procedimentos pechados. Creo que non é nin o momento nin o sitio de discutir a situación dun colectivo en particular, que parece que a vostedes é o único que lle preocupa. Nos fixemos unha oferta de emprego extraordinaria para estabilizar a todo o personal. Estamos cubrindo as plazas que están vacantes mediante procedimentos de contratación, están publicadas as plazas. Non entendo esa fijación con ese colectivo. Non sei de onde lle sale, a verdad. Agardo un momentiño porque quero aclarar que estamos a falar de orzamentos, tamén desa cuestión da débeda, do GES de Muros, pero tamén se cadra bo momento para comezar a incluir nos seus discursos mensaxes relacionadas coa cuestión do emprego, con medidas que contemplen dende as súas distintas formacións para incentivar o emprego e a creación, por exemplo, de máis negocios, máis empresas na súa localidade. Partido Socialista. Bueno, nos queremos recordarle, señora alcaldesa, de que os procedimentos, usted debería saber, o que pasa que non lle interesa recoñecelo, os procedimentos que están arquivados é o procedimento inicial, e como vostedes non pagaron en tempo e lle meteron as custas, acabaron pagando eso en vía executiva, e aí pagaron principal, intereses e costas, pagaron todo, pero todos en vía executiva, voluntariamente, que a primeira resolución non pagou vostede ni un céntimo. Pagamos cando se declarou a firmeza desas sentencias. Non é verdade. Non hai nada máis que decir a ese respecto. Todas en execución. Vale, e agora, falando do mismo tema e de emprego, a nosa sorpresa é que, non sei como vai a defender vostede esa cuestión, pero chegamos ao Concello con unha cuadrilla de obras desmantelada, donde creo que hai 3 ou 4 obreros, a cuadrilla de Medio Ambiente queda unha sola persoa, a Policía Local pasamos de 9 a ter 4 en auxiliar, e vostede en 4 anos nos propuxémolo no orzamento e negouse rotundamente a crear ninguna plaza. Ninguna plaza. Vostede sabe canto supón o coste de personal sobre o total do orzamento municipal? Vostede o que fixo foi contratar empresas externas. E ahora mismo, quen chegue ao Concello, o primeiro que ten que facer é volver a formar esa cuadrilla de obras que é imprescindible para o Concello, volver a contratar xente para medio ambiente, para o cuidado dos xardíns, o cortado das ervas, nas parroquias e no Concello, e a Policía Local, como ben sabe vostede, non son capaces de cubrir, se chama o Concello de Muros e Policía Local, non hai. Por que? Porque non hai números de Policía Local. A xente foise xubilando e ahora mismo así é como está o Concello. Usted encontrou un pouco mellor con respecto a personal, pero deixou no ir. Entre a pandemia e os 2 anos, un pouco mellor. Porque vostede non volveu a repoñer ningún desos postos. Vénega. Bueno, eu vou falar de promoción de emprego, xa que é o tema que quitamos agora. Hai que ter en conta que o principal activo da promoción de emprego que ten o noso Concello é o mar. A partir do mar e do bo estado que teñamos na nosa ría, ven todo o demais, incluído o turismo. Dende o sector extractivo hasta o productivo e o hosteleiro. Se non cuidamos o mar, olvídate que alabamos todos. Que están facendo vostedes por cuidar a ría? Porque recórdolle que agora mesmo temos sobre a nosa ría a ameaza máis grande de todas cantas tivemos nestas últimas décadas, e o Partido Popular mira cara a outro lado e xa iremos vendo que salen nos análises. E falo da mina de San Fins, que pode levar por diante toda a nosa ría con todo o marisqueo e todo o sector pesqueiro que traballa nas augas da ría. Nos comprometémonos a promocionar, a coidar, a loitar... E desde o Concello anular o permiso de San Fins? Pois loitar contra a ría. Cal foi o recurso que vostede presentou? O recurso que se aprobou, nos pedimoslle que nos lo entregase por escrito e ainda estamos esperando.
Non lo dou. E pedimos en pleno que se nos entregase por escrito o recurso de alzada que presentou o Concello. E estamos agardando por el. Nós tamén. Non sabemos se o presentaron ou non. Porque como lle... Non, pero que nós pedimos xa agora, pódenos dar copia do que se presentou. Non fai falta a copia da resolución, pero non se nos entregou. E aí é cando falamos de transparencia. Non, pero que nós pedimos no pleno. E vostede é alcaldesa do pleno. Pois falamos, se vostede considera ainda lle queda uns 15-20 segundiños, se non pasamos ao Partido Popular. Despois, porque non me dan a volta. Pois imos co Partido Popular, falamos de emprego. Bueno, eu entendo que estamos falando de emprego nos sectores productivos, non de emprego no personal municipal. Aquí nos tivemos durante todos estes anos, loitamos por ter obradoiros de emprego, donde, bueno, hai 20 persoas que se están formando nas varias edicións, este ano ademais con un contrato de un ano, recibindo un salario, recibindo unha formación de algunha desas formacións, bueno, saleu algunha iniciativa empresarial, non moitas, pero sí algunha. Fixemos en varias ocasións e desde que se pudo formación online e presencial, tanto para autónomos como para PEMES, e creo que a cualificación do noso Concello como Concello emprendedor no ano 2022, que era unha bella demanda, que se levaba moito tempo tamén falando de conseguir esa cualificación, pois supón tamén un incentivo para a instalación de empresas. De feito, no último pleno que tivemos, aprobamos declarar unha iniciativa de especial interés a efectos de aplicarlle as bonificacións que se contemplan coa cualificación de Concello Emprendedor, que son tanto como no ICIO como no IBI. Ademais, ese compromiso conleva unha axilización tamén no que é o trámite de autorizacións. Efectivamente, nós tamén coincidimos en que a ría é o noso parque empresarial máis importante e que hai que defendela, e hai que defender o sector pesqueiro e o sector marisqueiro, colaborando con eles nas cuestións que podemos e nas que nos competen e nas que nos piden. De feito, colaboramos coas asociacións de mariscadoras en todas as campañas que están facendo de recollidas de lixo nas playas, onde nos lle facilitamos os contenedores e as empresas especializadas no tratamento dos residuos para que se podan desfacer deles. É verdade que... Se parece que continuamos, porque o tempo xa se lle esgotou, continuamos falando de máis iniciativas que propoñen dende estas tres formacións para o apoio aos distintos sectores productivos. Xa estaban a falar as candidatas, por exemplo, do sector do mar e tamén de medidas a prol da dinamización económica. Bueno, eu quero acabar o que empezou a compañera do Menegá sobre o problema que temos agora da contaminación da nosa ría, que recordo e recordarán vostedes tamén que levamos unha moción que ao final fixémola entre todos e vostedes díxonos que había que ir das mans das institucións, e a mans das institucións era a Cofradía de Pescadores e o Concello de Muros. E outro día, na manifestación en apoio a nosa ría, para que non nos contaminen a ría desde a mina de San Fins, ali estaban todos os patróns menos o patrón de Muros. Non é certo. Estaba él e estaba eu. O patrón de Muros, a ver, hai que buscar as fotos e ver onde estaba ali, porque non a vimos. A mí vexame ben porque estaba diante, porque os patróns subiron a unha plataforma, señora alcaldesa, e falaron os tres ali. Usted non nos veu falar? Xa estaría na comida de Montepío, xa marchara. Vostede xa marchara para a comida de Montepío. Mire, falaron os tres patróns ali e están gravados o de Noia, o de Portosín e o de Porto do Son. Falaron os tres. E o de Plademar. E o de Muros non falou, porque non estaba. Marcharon para a comida de Montepío. Iso é o que lle preocupa a vostede. Ni fomos a comer a Montepío, para falar de promoción económica, están as fotos, para falar da promoción económica, temos que darlle as gracias a quen está xestionando o solo industrial do Atlántico, o noso parque industrial, que gracias a esas modificaciones na normativa e nos precios e na oferta do solo, ese foi o éxito de que un par de empresas se puxeran aí, non polas negociacións que hubo co Concello, que o Concello desbotástelos de mala maneira do Concello.
foi desa maneira. Promoción económica tamén é darlle facilidades aos hosteleiros e aos restaurantes para que podan colocar as súas terrazas. Con unha normativa que o Partido Socialista deixamos aprobado no Concello para que se puderan, bueno, nin modificou, nin o tocou, nin falou del. Esa é promoción económica. Bénega. Bueno, como íbamos falando de promoción económica, sorprendeme moito todo o que está dicindo, porque que dende o BNG levamos varias propostas de dinamización do emprego e para axudar a establecemento de empresas. Vostede fala da empresa a que lle aprobamos no último pleno ou a declaración de ben interés. É unha empresa que xa existía, é unha empresa que ten a súa sede social en Noia. Eso teñámoslo en conta, que nin siquiera é unha empresa que teña sede social en Muros. Beneficiase, o Muros deixa de cobrar por esta empresa, pero a sede social ten en Noia. Non a temos. E que problema é ese? Que só quere vostede empresas que teñan a sede social en Muros? Home, pois se van a beneficiar do noso Concello... Que pechen todas as ferreterías. Hombre, por favor, señora Dao. Estáme mesturando vostede unhas sucursales de grandes empresas con unha empresa pequena. Non estamos falando de ningún banco que tenga... Estamos falando de unha empresa que vai a construir unha instalación no Parque Empresarial de Muros e que se compromete a crear un número de postos de traballo. Que non están para nada comprometidos ao noso Concello. Non lle vale, vostede. Non estamos dicindo que non nos vale, estamos dicindo que non presuma tanto, porque a realidade é que é esa. En cambio, nós presentamos varias propostas ao longo destes 4 anos, pois a creación do viveiro de empresas, a creación dun espacio de coworking, a axilización das licenzas e a creación de licenzas express, e a todo lle dixeron que non. Eran propostas... As licencias, a axilización de licencias é unha condición para ser Concello Emprendedor. A proposta do viveiro de empresas metémola no... Hai un aparellador só, non é capaz. A proposta do viveiro de empresas metemos ya no último post, entre todo o resto de propostas que metíamos, e a todas nos dixeron que non, que de aí tiveron vostedes o noso non, porque das nosas 4 propostas decidiron meter os cartos... O seu non a que? Non, o noso non ao último post. Nos levábamos 4 propostas, dixeron as 4 que non e meteron os cartos en gasto corrente porque lle facían falta para poder desenrolar a campaña que están facendo agora. Por iso lle dixemos que non. Partido Popular. Bueno, eu creo que agora toca meterse un pouco na área de turismo, entendo que a que nos queda deste bloque. Queda, se queren, estes minutos para falar destas cuestións relativas á promoción de sectores económicos. De todas formas, na seguinte rolda eu xa vou introducir tamén a cuestión do turismo. En canto ao que comentaba a señora González, de que foi SEA quen facilitou SEA rebaixou, que Solo Empresarial Atlántico, vale, a propietaria do Parque Empresarial de Muros, rebaixou o precio dos parques empresariais en Vimianzo, que pasou de 90 a 70 euros metro cuadrado, en outros sitios. En Muros non modificou o precio, nin baixou o precio. O que fixo foi poñer unha fórmula de renting, polo cal ti podes alquilar unha parcela, ese precio, eses cartos impútanse ao pago final da parcela e non hai unha modificación nin unha baixada de precios. Non é verdad. Si hai unha baixada de precios, señora alcaldesa. Bueno, ojalá fora así e ojalá todas as empresas que están agora mesmo interesadas en instalarse no noso parque empresarial se acaben instalando, porque, bueno, hai varias iniciativas aí. Esta non é a primeira empresa que se declara de interés con a intención de instalarse no parque, hai varias iniciativas. Bueno, esperemos que ojalá pois callen e se instalen no noso parque, se lle dea por parte de SEA todas as facilidades, por parte do Concello tamén, e se creen postos de traballo no noso Concello. Ojalá, creo que aí que máis quixéramos todos, me imagino. Non creo que, bueno, que en esa cuestión pois estemos diverxendo. Tamén é verdad que se concederon pois algunhas licencias novas de actividades, que se conseguiu ou se concederon pois de xente que iba a cerrar os seus negocios. As licencias de actividades xa non son.
bueno, xa non son as licencias. comunicacións previas que non as necesitan unha concede, comprobación que non por as parte concede vostede. No, No. nós o que facemos é a comprobación de que cumplen todos os requisitos legais para poder ter o seu negocio aberto. Tamén fixemos unha aposta que eu creo que é moi interesante e que non quero que me quede no tinteiro, e creo que é unha cuestión tamén de futuro, que foi a traballar co tema da artesanía. Nos fixemos varias feiras de artesanía, algunhas no mercado, outras no Pozo do Cachón, porque entendemos que é un sector que agora mesmo ten moitas oportunidades de emprego, é un sector no que se pode, na que en Muros hai talleres artesanos, e hai algunha xente máis que está intentando, bueno, pois montar o seu taller, e creo que é unha actividade con moito futuro e que pode ser para nós, como concello pequeno que somos, bueno, unha ventana aberta tamén para este colectivo. Introducimos agora sí a cuestión do turismo, Partido Socialista. Xa, como xa dixemos, nos en relación co turismo, é fundamental o problema do lixo, pero fundamental, porque o noso balcón, o balcón do noso concello, está pegada á carretera, e aí pegado á carretera tamén están todos os contedores de lixo, e unhas veces funciona millor a empresa de recollida e outras veces funciona peor. Sabemos que no verán a población de Muros multiplícase por 4, e o lixo tamén. Entonces, é moi desagradable para todo o mundo, e tamén para nós, para os veciños de Muros, ver como camiñas por Muros e ves todos os contedores cheos de lixo hasta arriba. O fundamental, e iso fixemos un estudio, cando a última vez que gobernamos nós, por eso empezamos a colocar contedores soterrados, que en Vigo, en Santiago, en Bertamiráns, hai en un montón de sitios, e en sitios donde circula moita xente, en ese tipo de sitios, en todos os sitios hai contedores soterrados. Por que? Porque non hai mellor cousa que pasar por diante de algún sitio e que non che chega a nariz, ou que non che ande voando os papeles e as bolsas polo medio do pueblo. Vostedes non se preocuparon absolutamente nada deso, nada, pero nin deso nin de nada, porque está claro que propostas cero, e as que estuvemos no pleno coincidimos, a mellor estuvera outra aquí tamén coincidía. Proposta cero, as propostas do pleno foron cero, e os comerciantes e os hosteleiros disgustadísimos, porque o único que fixo vostede foi cortar festas. Recórdolle que foi moi sonado no pueblo, os lumiños de San Juan prohibeu facelos, non se pode facer un lumiño en todo o pueblo, non se pode facer un lumiño no pueblo, e despois ni nas praias, que dis que contaminaban a agua, cando os lumiños nunca se fixeron ao borde do mar, fixeronse na area. E despois, o día de enterro de Facundo, que sin sabes que Facundo, foi queimar o Facundo ao lado do mar. O sea, pero era de madeira. Hai que ser congruentes. Facundo era de madeira. Turismo Comenega. Moi ben. Nós creemos que o principal que lle fai falta ao turismo de Muros é desestacionalizalo. Levamos insistindo con iso durante anos e anos, e non se está facendo nada por desestacionalizalo. É certo que temos unha situación excepcional, temos un verán que dá gusto e hai que aproveitalo, lóxicamente non imos a pechar os ollos, pero o ano é moi longo. E temos 2 meses de verán, hai que vivir durante os 12. Nos propoñemos que se fagan iniciativas ao longo de todo o ano, e entre elas, como dicíamos antes, de promocionar o sector primario, enlazando co sector primario, crear un turismo gastronómico potente en consonancia co produto que extraemos, co produto que promocionamos e que podemos elaborar se pon a traballar todo o sistema productivo, porque temos instalacións para facelo, porque temos a antiga nave de Calvo, que está en venta por un prezo tirado para o que é iso. 3 millóns de euros. Non, era 1 millón de euros o que o Partido Popular se negou a comprar na Xunta, porque houve unha proposta na Xunta que levou a cabo o BNG para que se comprasen as naves de Calvo. A miña influencia non chega tanto, señora. Non, pero o seu partido é, ou é que usted non é do PP? Non chega nada. Sí. Porque, a ver se aquí imos esconder as siglas en todo momento. Vostede non é do Partido Popular? Pois aí o ten. E foi o seu partido o que votou en contra de que se comprase a nave de Calvo. Para que? Pois para pechar o ciclo productivo da extracción de bivalvo. Como Cine París. Hombre, por favor. O Cine París é unha pena. Avisamos que remate que lle quedan 20 segundinhos ao Bloque Nacionalista Galego. Estaba falando eu, por favor, non me corte. Continúe.
Pois, como dicíamos, é preciso desestacionalizar o turismo, tiramos do sector primario e podemos crear un turismo gastronómico de calidade e non apostalo todo ao Xacobeo, que o Xacobeo, sí, é un motor máis. E non está de máis aproveitar o Xacobeo, pero é que o Xacobeo é cada 4 ou cada 11 anos. E nese tempo que hai entre Xacobeo e Xacobeo, temos que vivir tamén. Non podemos estar rezando a ver se o apóstol se lle ocurre caer en domingo. Pois turismo co Partido Popular. Moi ben, pois eu, en relación co que vostede indica, parece que, como lle decía, vive vostede en outro lado, porque en Muros hai dúas iniciativas de turismo gastronómico, que son Margalaica e Kilómetro Cero, ao que están adheridos varios dos establecementos do noso concello, que precisamente o que fan é promocionar pois a materia prima do noso concello. Bueno, nós en materia turística pois queríamos destacar en primeiro lugar, porque consideramos que un fito importante dentro do que é o turismo no noso concello, a declaración da Baixada de Carrilanas pois como festa de interés turístico nacional. Creo que un fito importante, fixeron un traballo moi importante o colectivo, a Asociación Carrilanas de Esteiro, tamén é verdad que se fixe un traballo desde o concello conxuntamente e por iso foi posible ese recoñecemento a primeiros do ano 2021. Outro fito moi importante foi o recoñecemento por parte do Arzobispado do Camiño de Santiago pola ría de Muros Noia como ruta xacobea a finais do ano 2020 e un terceiro fito en materia turística que tamén desta legislatura pois foi a elaboración e aprobación do Plan de Sostibilidade Turística en destino da RD Ría Muros Noia a finais do 2021. O certo é que en materia turística é moi importante a gobernanza, tratar de ser un destino como Ría de Muros Noia, traballar conxuntamente co resto dos concellos para poder chegar, bueno, ter unha oferta mínimamente que podas levar a feiras a feiras turísticas onde podas ter unha oferta mínima se che pide xa unha oferta mínima de prazas e de establecementos. Se elaboraron ao longo deste ano un montón a raíz así que pasou a pandemia, se fixeron un montón de iniciativas de desestacionalización, se organizaron rutas guiadas polo casco, se organizaron rutas guiadas tamén polas parroquias, se firmou un convenio con Auga e Sal. Pois, se me parece, imos ir parando porque toca xa a segunda pausa publicitaria da noite. De contado, continuamos neste Contrastes Muros. Derradeiro bloque deste Contrastes Muros aquí en Canal Rías Baixas. Nesta parte do programa imos falar de políticas sociais, de igualdade, de demografía, de transición ecolóxica, de participación cidadá e de transparencia. Moitos asuntos, comezamos por partes, falando en primeiro lugar de políticas sociais e igualdade coa candidata do BNG. A pandemia da COVID demostrounos que tan importante é ter uns servicios sociais fortes e de calidade e, pola contra, o grupo de goberno provocou unha merma importantísima no funcionamento dos mesmos. Vemos como non houbo ningunha iniciativa nova e, sin embargo, sí que vimos como moitos dos servicios que xa había sufriron un deterioro moi importante. Chegados a este punto, creemos que é indispensable reforzar os servicios sociais que existen, crear novas propostas. Falamos tamén de transparencia, como vimos dicindo ao longo deste debate, a transparencia no Concello brilou pola súa ausencia, negándosenos a documentación incluso ás persoas que formábamos parte do pleno e sen falar en ningún momento coas persoas afectadas e coa veciñanza. En moitos casos se falou de xuntarse coa veciñanza para distintos problemas que lles atinxía, como era o caso do casco, e ainda a día de hoxe estamos esperando a que se convoque a mesa do casco na que debíamos estar todos os partidos, porque así quedou dito no seu momento diante dos veciños. Dende o BNG creemos que é indispensable poñer a andar as asambleas parroquiais e o Consello Parroquial para escoitar a todos e cada un dos veciños e saber as necesidades que teñen. Pero é que, ademais, tendo en conta a poboación do noso Concello e o avellentamento que estamos sufrindo, é indispensable poñer a andar unha casa do maior, porque neste momento, cando unha persoa maior se ve impedida, si ten que solicitar praza nunha
nunha residencia de maiores, tense que ir a outra provincia. É unha auténtica vergoña que a día de hoxe non teñamos unha soa casa do maior ou unha soa residencia pública en toda a redonda. Pero non é o mesmo un centro de día que unha casa do maior. De participación e de transparencia poderemos falar dentro duns minutiños. Agora continuamos con Políticas Sociais e Igualdade e a quenda do Partido Popular. Bueno, eu quería facer un pequeno apunte, se me permite, en relación co tema que non rematara da materia turística, bueno, un pouco pois dando conta das distintas iniciativas que se fixeron para poder ter un mellor servicio pois de aparcamento nas praias, habilitaron aparcamentos pois na zona de San Francisco, en Pameán, no Ancoradoiro. Creo que tamén a Volta Ciclista a España, que tuvo unha contrarreloxo con saída desde o noso concello, pois foi un escaparate excepcional para Muros, máis de 2 horas de protagonismo, pois en máis de 80 medios, se fixeron ademais tamén, bueno, pois distintas pasarelas en distintas parroquias do concello, na Bouga, en Abelleira, se asistiu a ferias turísticas e eventos varios. Eu mesma asistín como ponente á Feira de Turismo Mariñeiro de Huelva, un evento de repercusión nacional, e ali compartín mesa pois con sitios como Tarifa, Estepona, e ademais, bueno, creo que a organización por parte do Concello, o apoio aos distintos festivales que hai, e a organización pois de Muros Miramar, que é un evento, bueno, o festivo máis emblemático, digamos, do noso Concello, e o que máis afecto desperta nos nosos veciños, pois creo que foi tamén un éxito no momento que se pudo facer, porque houve tempo que non se pudo facer. En relación coas políticas sociais e igualdade, me gustaría comentar, bueno, pois que se está elaborando un plan municipal de igualdade. Supoño que saberán, porque se lle dou conta no pleno e se pediu ademais a colaboración dos membros da corporación para que fixeran as súas aportacións. Teño que decir que as únicas aportacións que constan en ese plan pois son as dos membros do grupo de goberno, porque os demais pois non aportaron absolutamente nada. Se traballou cos colectivos, bueno, sobre todo nos colexios, desde infantil hasta os institutos, na promoción de campañas de igualdade. Se puxeron puntos violeta en todos os eventos importantes que hubo no noso Concello, tanto nos festivais como nas festas. Bueno, pois parece que continuamos, falaba eu, introducía a cuestión da política social, do benestar, da igualdade, escoitamos xa cuestións relacionadas co participación, con transparencia, tamén con turismo, a ver por onde vai a candidata do PSOE. Eu solamente vou a poñer unha pincelada con respecto ao do turismo, que creo que solamente porque dixo que quería facer non sei que nas praias, e nas praias nin fixo, nin quer facer nada. Por que non, señora alcaldesa? Nos éramos un referente en Galicia, as nosas bandeiras azuis, e perderonse as bandeiras azuis, e vostede en 4 anos, a pandemia, aí sí se podía facer de todo. En 4 anos, 2 anos de pandemia e 2 sin pandemia, non fixo nada para recuperar a bandeira azul. Podíase, os trámites administrativos podíase facer perfectamente. Pero xa vemos que é normal que de servicios sociais non falou absolutamente nada, ni un minuto, porque eles é o que menos les preocupa. O que les preocupa é o escaparate. O sea, poñer ali... Por eso somos o único concello da zona que ten un servicio de axuda a domicilio municipal, non externalizado, pero non o fixo vostede, non o fixo vostede. Externalizado xa externalizou a parte, señora alcaldesa, xa externalizou parte da axuda a domicilio, que ten un contrato cunha empresa privada, por non repoñer a xente que está de baixa. Non é verdad. É verdad, ten unha empresa privada. E temos unha casa que é importantísimo, e iso foi iniciativa tanto do BNG como noso, en máis dunha ocasión nos plenos, dicindo que temos unha casa de asistencia á muller, unha casa que é fundamental para facer reunións cos fillos, para atender as mulleres que en un momento determinado de violencia de xénero hai que acollelas. E esa casa está chea de bártulos e con cousas non sabemos o que hai dentro, pero non está funcionando, señora alcaldesa. Esa é a preocupación que teñen vostede por servicios sociais. E tuvemos a gran sorte que desde a Diputación da Coruña se creou unha partida que
que non se podía dedicar a ninguna outra cousa, solamente a servicios sociais. E cando estuvemos na pandemia, como desde a Diputación coñecían perfectamente que desde a Xunta de Galicia non iban a mandar ni un céntimo ao Concello, como así foi, pois desde a Diputación da Coruña encargáronse de surtir a Muros de mascarillas, de xel higienizante e todo o demais. Bueno, ademais de políticas sociais, neste punto tamén as candidatas, se queren, poden introducir xa algunhas propostas relacionadas coa demografía, tamén, por exemplo, medidas a prol da vivenda. Veneca. Acaba de deixar vostede moi claro canto lle importa aos servicios sociais falándonos aquí da Feira de Huelva, que quere que lle diga. Presume vostede do CIN. O CIN é unha ferramenta indispensable no Concello a que vostede está maltratando, porque lle fai facer de todo menos do que teñen que facer. Ou que sentido hai, perdóneme que lle diga, que cando cheguen os actos do Día da Muller lle faga que o CIN propoña un taller sobre o cuidado do pé. É que non é por nada, pero no momento no que o link dixen que pasa, os homes non teñen pés, ou os homes non cuidan os pés. Vamos, é que parece mentira, iso é o que lle fai vostede facer o CIN, que teñen que levar a carga... Está mezclado vostede allos con bugallos. Ese taller de cuidado do pé teñen que levar a carga de todo. Por parte da furgoneta que ven a prestar os servicios porta a porta. Ese taller promocionouse dende o CIN. Non está feito. Ese taller promocionouse dende o CIN. Venega. E como dicía, sí, eu sí sei o que pasou ca Casa de Mulleres, ofreceuselle para os militares que veñen no verán, non se lle ofreceu ás mulleres maltratadas, estaban quedando as brigadas de militares que vixían o monte. Como dicíamos, creemos que... Que prevención de lumes. Sí. Iso é máis importante. Claro, como non hai ningún caso. Cantas persoas lle demandaron a vostede a casa de acollida? Moita xente, moita xente. Canta xente hubo en esa casa? Esa casa estuveron os militares, porque non podían estar as mulleres de Biogen, non podían estar, señora alcaldesa. Continúa, candidata do Bloque. Está negando vostede a cantidade de casos de violencia de xénero que hai no noso Concello? Non, en absoluto. Non estou negando, por suposto que non. O principal recurso que temos, que é a casa de acollida, estaba yo deixando para UME. Eu non é que teña nada en contra da UME, pero é que ese servizo é para o que é. Ese servizo é para o que é. E se non está en condicións, vostede, como alcaldesa, tiña que tela posto en condicións. Está en condicións que puxemos nós antes de marchar. Porque hai casos, e hai necesidade, e hai unha necesidade moi grande no noso Concello, por desgracia. E vostedes miraron cara ao outro lado e preparárona para a UME. Igualdade, demografía, o que vostede considere. Bueno, pois nada, me sorprende, que eu tamén me sorprendo, como a señora Lago, que leva todo o debate sorprendida, que diga que houve un deterioro dos servicios con motivo da COVID. Me sorprende moitísimo, porque debemos de ser dos pouquiños concellos que mantivemos e reforzamos todo o servicio destinado a persoas maiores. Desde levarlle a compra a súa casa, irlle a buscar os medicamentos, levarlle as recetas. É que me sorprende un montón que vostede non sepa eso. Ademais, foi unha campaña que teño que agradecer aos veciños a implicación que tuveron, porque en canto a puxemos en marcha, tuvemos unha resposta estupenda de parte dos veciños, onde se decían, non te preocupes de fulana, que xa vamos nós ou que xa deixamos de ir. Se iban a cousas máis específicas e máis concretas, como, bueno, pois como sacar a basura e moitas outras cousas que houbo que facer. Temos en marcha tamén agora mesmo ca colaboración da Diputación, porque nos escolleu a nós como precisamente como Concello piloto, e supoño que non é casual, porque houve 4 na provincia, para implantar un programa de acompañamento a maiores contra a soidade non desexada. Participamos na elaboración dun protocolo a través dos servicios sociais e, como resultado das aportacións que se fixeron, bueno, pois se puxo unha ferramenta a nosa disposición que está funcionando e que ademais está funcionando moi ben. Duplicamos as plazas de xantar na casa. Non entendo eu moi ben onde miran vostedes cando din que houve un deterioro dos servicios. Por suposto que é insuficiente o servicio de axuda a domicilio, é insuficiente. Hai unha lista de espera grande porque están pendientes de outros trámites, de declaracións de dependencia e de outras cousas que non dependen do noso Concello para poder entrar nese servicio. Nós creemos que Muros necesita, e agora fai un momentiño escuitando os veciños, os compañeros da Serra de Outes coincidían con nós,
que Muros necesita un centro de maiores. Un centro de maiores, ainda que sea comarcal, porque en toda a comarca non hai un centro de maiores público. Entonces necesitamos... Hai un en Noia. Como? En Noia hai un. Pero Bueno, non é pero público. non é público. E toda a comarca é moi grande. Entonces nós vamos a ser quen, se entramos a gobernar, de solicitar ese centro de maiores porque é fundamental. Tamén hai que solicitar para Muros, que non se fixo nada tampouco estes 4 anos, plazas de infantil de 0 a 3 anos, que non chegan, porque na Galiña Azul, que está en Esteiro, queda, a ver, é un ámbito, un radio moi grande para moverse os pais e as nais para levar os rapaces e non chegan as plazas, co cal nós creemos que tamén é fundamental esa creación desas plazas de... Hai unha gardería gratuita que ten plazas en Muros. Non ten plazas libres. A gardería non que hai está plazas, en non Muros. ten plazas libres, que yo digo eu. A Galiña ou a gardería? Ninguna das dúas. Hombre, falei onte caga da gardería, dixome que tiña plazas. O meu neno é de Xaneiro, é dos últimos que consigo a Praza do Ano. Eso non lle preocupa. E o meu é de Xaneiro. E digolle eu que os nenos que Non naceron de ten. xullo en diante non tiveron praza. E en Abelleira, agora, temos a sorte de que hai un baby boom en Abelleira, que van a nacer un montón de nenos, e hai un montón de nenos en Abelleira, e Abelleira non ten Tenemos que parque reforzar as infantil. marquesinas para que foran, que os nenos se refugiaran do Vai ser que parque. reforzaron as marquesinas. marquesinas. Mira, e hai que poñerle un parque infantil a ese baby boom e agradecer a xente da Abelleira. Hai un parque infantil. Hai un mentín, alá baixo un parque infantil que non chega ninguén a él porque está... Vostede veu como está o parque infantil de onde Bentín? está Esta situado? semana Sí. chegaban as servas á altura da miña cintura. E non é que Non a sexa veo. moi grande, pero pequena tampouco son, e dábame a erva pola cintura. Bueno, pois introducimos agora neste punto tamén cuestións relacionadas coa transición ecolóxica, coa eficiencia enerxética, asuntos ben importantes nestes últimos meses. Imos coa candidata do Bloque. Vale, nós creemos que para promocionar a transición enerxética, unha das cousas transición enerxética e sostenibilidade, unha das cousas máis importantes que temos que facer é poñernos en contacto coas comunidades de montes e potenciar así a xestión do monte de forma sostible e promocionando o monte autóctono para ter un aproveitamento do monte en condicións e que non se base no sistema especulativo do eucalipto de Ence. Temos que promocionar o bosque autóctono e a productividade que este ten e facelo en colaboración cas comunidades de montes que a día de hoxe no noso concello traballan dunha forma moi eficiente. O que pasa é que faltalles a axuda e a colaboración institucional. Tamén creemos que é importante deixar de mirar para outro lado e sumarse a transición enerxética e meter puntos de carga de vehículos eléctricos. Si non son de iniciativas privadas, pois haberá que poñelos como iniciativa municipal e facer un ou dous puntos de cargas de vehículos eléctricos no concello. Moi ben, pois medidas de eficiencia enerxética, transición ecolóxica con Inés Monteagudo. Bueno, nós en este sentido e enlazando pois un pouco cas políticas sociais, firmamos a finales do ano pasado un convenio con Kogami no que se elaboraron 3 guías basicamente de accesibilidade, de sostenibilidade no deseño de roteiros e sendeiros e unha guía pois de eventos sostibles para entidades locales. Un pouco enlazámolas con este tema de transición porque creemos que un dos sectores no que temos que traballar é precisamente no de organización de eventos e de festas, buscando material reutilizable, buscando a reducción de residuos, buscando, en definitiva, facer uns eventos máis sostibles e un documento moi interesante que agora mesmo non podemos presentar por a situación, por o momento no que estamos, pero sí que presentaremos que este no futuro, porque creo que é un documento importante a estes efectos. Aquí eu creo que hai un punto fundamental na transición ecolóxica no Concello de Muros que necesita de bastante traballo, que é o tema da iluminación pública. Se fixo algún cambio de luminarias a LED en algunhas das zonas do Concello,
pero non está dimensionado o sistema de iluminación pública para esa renovación. Agora mesmo, bueno, están surgindo un montón de propostas e de iniciativas de distinto tipo, desde comunidades enerxéticas hasta outras fórmulas, e unha das fundamentales ou das nosas preocupacións fundamentales é conseguir un sistema de iluminación específico para os pasos de peóns. Tanto no casco como nas parroquias necesitamos que os pasos de peóns conten con un sistema automatizado que, bueno, pois alerte aos conductores de que hai... Por que non se fixo? Porque non dá tempo para facelo todo, pero esos sistemas... Deixamos que remate e seguimos con vostede. Son sistemas que están implantándose agora mesmo, hai distintas posibilidades e creo que é un punto fundamental traballar na eficiencia enerxética da iluminación en todo o Concello. Mira, vamos a ver, eu creo que os veciños que están escoitando pensarán como a nós, dirán, pois menos mal que ten todo documentado, porque desde que sentou aí non fai máis que decir que fixemos un convenio, fixemos un contrato, pero que nós na calle eso non o vemos, nin nós, nin os veciños. Nós o que vemos son fochancos, a erva, como di o compañero do BNG, hasta aquí arriba, os servicios sociais infrautilizados, pese a que vostede di que invirteu non sei canto, e non invirteu nada, porque quen invirteu aí e quen condicionou foi a Diputación da Coruña, por suposto que sí, a Diputación da Coruña, e gracias lle ten que dar. E con respecto a sostenibilidade, eu creo que todo a solución de que do Concello de Muros, que si é certo que podemos facer avances moi modernos e moi tal, pero mentras non saquemos a basura de debaixo do nariz, cuidado que non facemos nada. Tenemos que sacar a basura de debaixo do nariz. Hai que soterrala. Un punto limpo móvil para poder facilitar os veciños e todo eso. Puxeron un punto móvil e sacaron os contedores que estaban detrás da plaza do mercado e a xente ten que vir con o resto de peixe, da carne, de non sei que, hasta a punta do muelle. Eso foi o que fixeron cos contedores e poñen un camionciño que o poñen de vez en cando, móveno para calquer lado, que non colle ali. Creerá usted que colle ali unha lavadora? Non colle, señora alcaldesa. Usted la vio, Señora González, parece mentira que vostede non sepa que cando compra unha lavadora a empresa teñe que recoller a que ten na casa, que por iso lle está cobrando unha tasa. Eu digo que hai que solucionar o problema do lixo, hai que solucionar o problema da agua, hai que solucionar o benestar dos veciños na calle, hai que limpar as calles, hai que bachealas. Muros, ahora mismo, parece que estamos na época do metal, porque todo Muros está cheo de chapas de ferro. En vez de rebachear, tapamos con tapas de ferro, que a incomodidade que para os veciños poder dormir polo ruído que fan esas chapas cando pasa alguén por encima. Imos falar agora de contado de participación cidadá e transparencia. Vai ser unha rola un chisquiño máis rápida porque se nos escapa o tempo. Comezamos polo BNG. Vale, bueno, xa nomeamos este punto antes. Xa lle dixemos, en canto a transparencia, brilou totalmente pola súa ausencia. Pedíronselle informes, pedíronselle contas e non as dou en ningún momento. Incluso nos plenos se negou a contestarnos as preguntas en moitas das ocasións. Vostede está que ten un usuario na sede electrónica do Concello onde se pode descargar a documentación? Pero se eu fagolle preguntas e vostede non me responde. Se eu levo unha pregunta ao pleno será porque non sei a resposta, por eso pregunto, e non ten contestado. Infinidade de veces nos ten deixado a pregunta sin responder ou nos ten contestado con frases do tipo entón non o sabe. Pois, home, se lle estou preguntando é porque quero información. Temos pedido a información e non se nos ten dado. Como lle dicía, sen ir máis lonxe, fai 2 anos xa aprobouse unha moción en pleno que vostede non cumple e que vostede dixo en pleno que non a ia cumplir porque falaron cos veciños, a saber de que veciños falaron o mellor con vai te saber, igual era un dos veciños que estaba en Montepío con vostede, pero que falaron con vostede, din que falaron cos veciños, falaron con un veciño. Nunca foi a Montepío, non sei de que está falando. Non van a cumplir o acordo plenario. E lembrolle dun acordo plenario que falamos do acordo plenario. Cambiaron o nome dunha rúa.
Non, o acordo plenario era, ademais de poñer as placas nos sitios onde houbo campos de concentración, algo... Que son propiedades privadas. Non todos, nin todas as zonas. Hai sitios onde se pode poñer a placa sin ser propiedade privada. E o outro era convocar a comisión para revisar o nomenclator da rúa. E non se convocou porque vostede falou cos veciños. Falamos de participación cidadá e transparencia e a súa quenda. Moi ben, pois eu creo que na historia da democracia nunca se publicaron tantos bandos como nesta legislatura, nunca se ofreceu tanta información aos veciños como desde esta legislatura. Temos centos de publicacións informando os veciños, centos delas, de todas as cuestións que podan resultar do seu interese, desde que el llega a 700 hasta as que lle molestan a vostedes de que vai a asfaltarse unha rúa e que vai haber desvíos. Eu non sei en que mundo viven, pero bueno, como lle decía, na sede electrónica do Concello se renovou a páxina web, todos os procedimentos están publicitados, o que pasa que, bueno, hai que ser capaz de manejarse e saber a onde ten que ir cada un a buscar a información. Nós somos conscientes de que nestes 4 anos non houbo posibilidade de intentamos convocar as mesas que hai no Concello, que son dúas, unha mesa de educación na que participan os representantes dos centros escolares e outra mesa de comercio na que participan os representantes dos establecementos comerciais do noso Concello. Intentamos convocala, houbo moitas dificultades porque había que nomear novos representantes por parte de distintos organismos e, bueno, con todos os retrasos que houbo, pois non fomos capaces de conseguir localizar a eses novos representantes e poder convocar as mesas. Partido Socialista. Bueno, a nos que nos diga que nos molesta que poña unha señal anunciando unha obra, danos a risa. O que lle molesta aos veciños de Muros é que vostede un día se levante pola mañán e coloque unha señal na Plaza Mercado dicindo prohibido el paso. Iso sí que lle molesta aos veciños de Muros. Iso é facer cousas a tontas e a locas. Con respecto á documentación e á transparencia, señora alcaldesa, nós, que, como lle volvo a decir, deixámola gobernar como se tuvera maioría absoluta, e iso ten que decir que sí, porque non foi de outra maneira, a nós se nos ocultou documentación. A nós, cando nós pedimos documentación, nunca se nos entregou ningún só papel. Pedimos o proxecto da obra da plaza do Curro da Plaza, non está. Pedimos o último contrato de Espina e Delfín, tampouco tuvemos. Pedimos un montón de documentación que non se nos dou, e con respeto, sí, porque eu cando marchei do Concello fui para casa con a documentación para casa. Tiña que conocela. Señora alcaldesa, pero a memoria yo non tengo tanta, para quedarme con todo eso. E entonces, con respecto a relacións veciñais e a relación cos veciños, está claro que o único concello, eu creo que desde que eu recorde, que foi tan oscuro e tan impermisivo cos veciños foi vostede. O outro día non deixou falar no pleno non deixou falar os do GES. O día anterior díxome a min e meses me ven dicindo que íbamos a facer unha reunión cos veciños do casco. Acaba a legislatura e vostedes sin facer a reunión cos veciños do casco. E outro tipo de reunións que dixo aquí que sí, iso mentira. Bueno, pois se lle parece, señora Monteagudo, imos xa co minuto final porque xa estamos a piques de rematar este Contrastes Muros. Imos, como lles comento, con esa derradeira mensaxe que lanzan as candidatas aquí presentes. Xa saben, unha mensaxe en positivo, limpa, sen críticas nin acusacións a ningunha das candidatas aquí presentes ou da outra formación que tamén concorre ás eleccións municipais no Concello de Muros. Imos co minuto final da candidata do BNG, aquela é a súa cámara. No BNG de Muros presentamos un equipo xove, serio e formado, con experiencia laboral e municipal, cunha traxectoria limpa e intachable. Presentamos un proxecto ambicioso, centrado nas persoas e que non deixa atrás ningunha das parroquias que conforman o noso Concello, e avalado, ademais, pola experiencia e bo facer que o modelo do BNG ven demostrando en concellos como Allariz ou Carballo. Creemos que Muros merece máis, merecemos traballo,
merecemos sanidade, merecemos transporte público de calidade e infraestructuras dignas. Merecemos uns servicios sociais que den cobertura ás necesidades reais da veciñanza. Temos a fórmula para facelo real. A forza te de la voz. Grazas, señora Lago. Minuto final para a candidata do Partido Socialista, 60 segundos, aquela Cámara. Veciños e veciñas de Muros, vamos a pedir o voso apoio. Vamos a pedir o voso apoio con uns avales que, como sabedes, o Concello de Muros foi gobernado durante moitos anos por alcaldes e alcaldesas socialistas. Vos sabedes como gobernamos nós. Vos sabedes dos apoios que nós temos a Diputación da Coruña, a Xunta de Galicia, cando foi gobernada tanto polos do Partido Popular como polo Partido Socialista. Foi unha gran ausente en esta legislatura. O Partido Popular e a Xunta de Galicia nin se asomaron ao Concello de Muros, pese a que tiña unha alcaldesa da súa corda. Nós queremos que Muros siga progresando. Non podemos consentir que sigan esta parálisis que leva máis de 4 anos. Vamos a seguir traballando con forza. Temos un equipo xoven, comprometido e con gana de traballar. Sabedes como goberno o Partido Socialista. Pídovos o voso apoio. Gracias. Grazas, señora González. Lembrolles que se trata de lanzar unha mensaxe en positivo, insisto, sen críticas, nin mencións ou alusións aos contrincantes, os partidos adversarios. Imos co minuto final da candidata á reelección polo Partido Popular. 60 segundos, aquela Cámara. Moi ben, pois prezadas, veciños e veciños de Muros, aspiramos a todo, a que Muros conte con todo o que merece e precisa, a que o noso Concello e os nosos veciños teñan unha boa calidade de vida, a que podan vivir e traballar aquí. Facémolo con toda a humildade, pero tamén con toda a nosa capacidade de traballo e a valentía que require un reto como este. O que vos propoñemos é posible se contamos co voso apoio. Un apoio que ten que ser maioritario para seguir gobernando en concordia, escoitando a veciñanza, atendendo as súas demandas sen enfrontamentos inútiles e innecesarios. Preséntome ante vos co aval do traballo feito e coa ilusión de seguir traballando no moito que queda por facer, co orgullo que levo no corazón do meu Muros e coa humildade de saber que temos carencias e limitacións, pero que co voso apoio e a fouteza imos superar. Fagamos un novo Muros entre todos. Grazas, señora Monteagudo, grazas ás tres por participar esta noite neste Contrastes que dedicamos ao seu municipio e sorte o vindeiro 28 de maio. Así poñemos o punto e final ao debate desta noite, pero mañá aquí estaremos de volta, será a quenda do Concello de Porto do Son, xa ven aí na súa pantalla. Despois, o Contrastes a Pobra o venres desta semana e a semana que ven, Contrastes Caldas o vindeiro luns 8 de maio. Xa saben que todos os debates os poden volver a ver as veces que vostedes consideren na nosa canle de YouTube, onde, por certo, xa seguimos contando por milleiros o número de reproduccións dos debates que xa celebramos aquí en Canal Rías Baixas. Graciñas, boa noite.